Vimos de coñecer na Xerencia Municipal de Urbanismo a resposta a unha interpelación do Bloque Nacionalista Galego que en esta altura, que a día de onte, só se teñen recibido un total de 336 alegacións ao novo proxecto de Plan Xeral de Ordenación Municipal. Un número mínimo de alegacións que é consecuencia directa da falla total de transparencia e de participación que definiu o proceso de elaboración, que sigue a definir o proceso de elaboración dun planeamento urbanístico que quere definir o modelo de cidade de aquí ao ano 2050, como dado a conta o feito de que o Goberno Municipal teña optado por reducir este proceso de exposición e información pública a apenas un mero trámite burocrático que está ofrecendo moi poucas certezas, moi poucas luces a un el pexón que está plagado de sombras. Neste sentido, diante dun goberno municipal que decidiu elaborar o Plan Xeral de Ordenación Municipal na escuridade dos despachos, diante dun goberno que non quixo nin quere escoitar o Bloque Nacionalista Galego, facemos un chamamento expreso a que a veciñanza se faga ouvir, a que a veciñanza tome agora a palabra a través deste proceso de alegacións para dicirle ao Goberno Municipal de Abel Caballero que plan xeral quere en realidad a cidade e para corrixir un planeamento que non responde ás necesidades reais de Vigo e que presenta, ademais, gravísimas afeccións para o conxunto das veciñas e dos veciños, singularmente para as parroquias. Dende trazados de viais que van tronzar parroquias como Bembrive ou como Beade ou o máis dun milleiro de vivendas que van quedar en situación de fora de ordenación da man deste novo plan xeral. O prazo de exposición pública, o prazo para poder presentar alegacións, conclui o vindeiro 18 de xaneiro. E por iso, Benega, animamos expresamente a todas as veciñas e a todos os veciños, máis singularmente a todo o tecido asociativo da cidade, aos movimentos sociais, ao movimento veciñal, a tomaren a palabra e a falar alto e claro diante dun plan xeral que o que temos constatado é que só responde aos intereses de quen quixo elaborarlo na clandestinidade, de quen quixo elaborarlo de costas a cidade, de quen quixo elaborarlo na escuridade dos despachos.